Bueno, hai moitas razóns polas cuales creemos que debe existir unha banca pública, non? Unha razón fundamental é que o sistema financiero ten que ser un sistema cunha certa biodiversidade. Non podemos depender dun único tipo de institución financiera, e sobre todo cando o tipo de institucións financieras que predominan hoxe son grandes bancos, e grandes bancos volcados fundamentalmente á economía financiera especulativa, aos mercados financieros globais, non? Entón, nese sentido, a idea fundamental é recuperar un instrumento que xa existiu, que existe en moitos países da Unión Europea e que é moi útil e que é crucial para o financiamento dunha economía productiva, para o financiamento da industria, para o financiamento dos servicios, para ser un motor do desenvolvemento económico dun país. Entón, nese sentido, o que queremos é incorporar un elemento de diversidade ao sistema financiero que actúe cuns criterios, cunha lógica e cuns obxectivos marcadamente diferentes ao da banca privada ou da banca fundamentalmente especulativa, non? E nese sentido, pois creemos que con unhas institucións de financiamento público, de crédito público, podemos contribuir a que as pequenas e medianas empresas podan vencer a situación de colapso de crédito que están padecendo nestos momentos, que podan ter mesmo nunha etapa de poscrise, que esperemos que en algún momento sexamos quen de salir dela, e a banca pública é un instrumento para iso, pois que podan ter maiores facilidades de crédito, sobre todo para acompañar aquelas actuacións estratégicas e de investimento a longo plazo. Porque unha das características da banca pública é que ten que dar crédito e acompañar investimento con criterios diferentes aos da banca privada. E por outro lado, para nós é moi importante tamén a banca pública, porque é unha forma de recuperarmos soberanía, para que Galiza poda ter institucións financieras propias, sin as quais, digamos, a nosa capacidade de autogoverno queda realmente moi desprovista de capacidade real, e recuperando esa soberanía sobre unha parte do noso aforro, pois recuperamos soberanía tamén económica e política en xeneral, non? E esa estrategia e ese papel que nos permite desempeñar a banca pública tamén vai ser boa para os aforradores, non só para o crédito, sino tamén para que os aforradores podan ter unhas institucións que funcionen con uns criterios máis éticos. Hai diferentes vías que poderían conducir á creación desa banca pública, non? Unha delas é a máis importante neste momento, sería aproveitar a participación do FROB en Nova Galicia Banco, que neste momento representa o 90% do capital de Nova Galicia Banco, convertir esa participación pública de temporal en permanente, e transferir as competencias sobre ese capital á Comunidade Autónoma Galega. Por esa vía, convertiríamos Nova Galicia Banco nun banco público galego, no cual as institucións públicas do país terían a representación da maioría do capital, e esa sería, digamos, que a vía preferente neste momento. Sería unha vía de dar ademais salida á situación delicada que ten Nova Galicia Banco. Por outro lado, no caso de que esta vía, pois por algunha razón non poida executarse, porque eventualmente antes de dar este paso, pois desapareza a propia Nova Galicia Banco vía unha subasta e unha absorción por parte de algún banco privado español, que é un escenario posible, nese caso nos plantexamos igualmente a necesidade de creación dun banco público galego.
Entón, a segunda opción sería crear ex novo a partir de cero, con recursos públicos, con recursos públicos da comunidade autónoma e das institucións públicas de Galicia, crear un banco público. Seguramente con 500 ou 600 millóns de euros sería un capital suficiente para botar a andar unha banca desas características e que empezase a nutrirse cos depósitos das propias administracións públicas que funcionan no país e que a partir da creación dunha mínima rede de sucursais pudera empezar a captar tamén aforro dos galegos, non? E en paralelamente a eso, ou quizáis mesmo antes de poñer en marcha ese banco público que captaría aforro dos galegos, nos propoñemos a creación dun instituto de crédito e investimento que sería un instrumento moito máis rápido que permitiría empezar a inxectar crédito na economía do país con criterios diferentes aos da banca privada, non?